Alá no cabo do mundo vivía unha pequena cebra chamada Camila. Como naquel lugar o vento era tan revirado, o seu pai dicíalle sempre que non saíse da casa. Un día, Camila saíu da casa sen atender os consellos do seu pai e... Que foi o que pasou? Pois que deixou de ser unha cebra listada. Ao verse así, Camila botouse a chorar. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco, dareche un anel para que o poñas nunha pata. Camila seguiu andando cun anel nunha pata e un pouco menos de pena. Chorou seis bágoas polas súas raias. Logo quedou pasmada mirando para un caracol que tiña os cornos ao sol. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco, subirei no teu bandullo e fareiche unha listiña que che irá que nin pintada. Como estaba preocupada, botou outras cinco bágoas polas súas raias. Logo quedou pasmada contando as cores do arco da vella. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco, botareiche un lindo remendo azul fresquiño como unha seda de primavera. Catro bágoas máis polas raias que faltaban. Logo quedou pasmada mirando para unha araña que estaba a tecer un pano. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco, tecereiche unha arañeira de tul e o teu traxe será máis elegante. Camila botou a andar de novo, cun anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tul e un pouco menos de pena. Buscou tres bágoas polas raias que faltaban. Logo quedou pasmada escoitando unha chicharra que estaba tocando unha melodía. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco, dareiche unha corda ao meu violín e terás un aire musical. Camila seguiu andando cun anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tul, unha corda de violín e un pouquichiño de pena. Case chegando á casa, chorou dúas bágoas polas raias que lle faltaban. Logo quedou pasmada mirando para unha oca que coxeaba dun pé porque lle mancaba un botín. Por que choras? Porque o vento bandido me esfarrapou o vestido. Achégate un pouco, atareiche no lombo unha malló de botín e iremos as dúas moito mellor. Camila chegou á casa cun anel nunha pata, unha listiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tul, unha corda de violín, unha malló de botín e un case nada de pena. Onde te metiches, Camila? Non te atopaba. É que o vento... Fíxenche das miñas crinas unha cinta para adornar a túa melena. Camila ponse de puntillas e estírase para lucir mellor. Cun anel nunha pata. Unha listiña de prata. Un lindo remendo azul. Unha arañeira de tul. Unha corda de violín. Unha malló de botín. Unha cinta na melena. E sen nadiña de pena.